Agora, imos vos contar un conto titulado A bruxa regañadentes. Esperemos que vos guste. Había unha vez 3 irmáns que pasaban o día brincando dun lado para o outro. Súa nai dicíalle sempre: non vaiades só ao bosque. Alá, no medio, vive unha bruxa con dentes de ferro que come os nenos e cos osos fai o valado que rodea a súa casa. Un día, o irmán grande dixo: imos ao bosque. Eu non lle teño medo ás bruxas. Eu tampouco, dixo o mediano. Pero o pequeno, asustado, díxolles: mamá dixo que non fósemos. Non sexas cagainas. Borrouse o irmán grande. E alá marcharon os 3. Andando, foron adentrándose no bosque, enorme, escuro, extraño. O vento asubiaba entre as pólas e as sombras facíanse cada vez máis longas. Os 3 empezaron a sentir medo, pero ningún sabía como volver á casa. Entón o pequeno dixo: subiré a unha árbore, a ver se podo descubrir o camiño. Desde o alto da árbore viu a luz dunha casa ao lonxe. Baixou á presa e dixolle a seus irmáns: esa debe de ser a casa da bruxa. Que vai ser? Dixo o irmán grande. Aínda falta moito para chegar ao medio do bosque. Vaiamos. Cando se chegaron á casa, unha muller asomou pola porta. Vinde, meus pobres, non teñades medo. O cheiriño da comida abriulles o apetito. Eu vou entrar, dixo o irmán grande. Pois eu tamén, dixo o mediano. Os 2 maiores avanzaron confiados, pero ao pequeno aquela casa tiñalle malas pintas. Que ben cheira, exclamou o mediano. Pasaredes aquí a noite, dixo a vella. Mañá levareivos a casa. O pequeno, mentres tanto, chegouse a unha xaula que estaba encima dun arcón. Para que é isto? A vella, disimulando, contestou: para encerrar cans extraviados, gatos abandonados. E talvez pequenos perdidos, pensou o pequeno. Cando acabaron de cear, deitáronse os 3 nun cuarto. O grande axiña quedou dormido. O mediano tardou un pouquiño. O pequeno daba voltas e voltas, pero non conseguía pegar ollo. Entón viu a lúa, que alumiaba o bosque, a horta, e o valado de osos. Osos de pernas, osos de brazos, osos de nenos pequenos. De pronto oíu que alguén se chegaba. Era a bruxa. O pequeno meteuse na cama e tapouse. A bruxa entrou a modo e preguntou en voz baixa: hai alguén esperto? Non se atreveu a dicir nin pío, pero a bruxa chegábase cada vez máis. E cando xa estiraban a man para retirar as sabas, o pequeno asomou a nariz. Eu estou esperto. E como non durmes? É que antes de deitarme, mamá sempre me dá un ovo fritido. A vella, arrastrando os pés, saiu fungando. Un ovo fritido. Traereiche ademais un anaco de pan para facer unhas sopas. O pequeno comeu o ovo, deitouse, pero imposible dormir. Ao pouco a bruxa volveu preguntar: hai alguén esperto? Eu, é que polas noites mamá tamén me dá figos pasos. E a vella, rosmando, foi buscarlle os figos. O pequeno tremía con medo e outra vez apareceu a bruxa. Hai alguén esperto? Eu? Pero que demos che pasa agora? É que miña nai sempre me trae auga do pozo nunha peneira e despois de beber durmo axiña. A vella, botando pestes, deu media volta. Cando se dobrou a coller a peneira, caeulle unha pastilla de xabón. Os meus obxetos máxicos, exclamou. Será mellor que os garfos. Deixou o xabón, un peine e un coitelo e foi buscar a auga. En canto o pequeno oíu a vella saír, gritoulle a seus irmáns: despertade, esta é a casa da bruxa. Os irmáns abriron os ollos sobresaltados, pero antes de saír correndo, o pequeno dixo: a bruxa deixou os obxetos máis
máxico na cociña, vounos buscar. A vella seguía no pozo, tentando encher a peneira. Cando viu os rapaces fuxindo á luz da lúa, botou a correr detrás dele, regañando os dentes. A bruxa chegábase cada vez máis aos irmáns. Entón o pequeno dixo: Tirarei o xabón, a ver se o pisa e cae escarranchado. O xabón caeu o estudiante da bruxa e converteuse nunha montaña de espuma. A bruxa picabanlle os ollos e cuspindo burbullas gritou: Veredes cando vos pille. A bruxa volvía a chegarse rapidamente, entón o pequeno lanzou o peine. Que se lle espete na cabeza. O peine cravouse no chan e converteuse nunha tupida ringleira de árboles. A bruxa abriuse camiño serrando as árbores cos seus dentes de ferro e gritando: Veredes cando vos pille. Cando xa a bruxa estaba a punto de atrapalos, o pequeno lanzou o que lle quedaba, o coitelo. Quen me dera que lle cortase un pé, dixo. O coitelo foi caer xusto diante da bruxa e abriu unha fenda longa e profunda, imposible de saltar. Os nenos non pararon de correr até que saíron do bosque, e a bruxa coa cabeza agacha arrastrando os pés pois á casa e alí quedou para sempre. E colorín colorado, este conto está rematado.